Rodrigo Costolla, un saúdo oceánico, se podemos dicir que este é un saúdo oceánico, porque estamos sobre o chan de unha illa que nunca pisaches, ata hoxe nunca, que se chama Alobeira. Que impresión che causou vir hoxe a Costa da Morte e atoparte con esta illa perdida aquí? Bueno, para mí a Costa da Morte sempre foi un sitio moi especial, non? Primeiramente Fisterra foi, digamos, o epicentro das miñas andanzas por esta terra. Despois, a raíz do Camiño de Santiago, que fixen o Camiño de Santiago pois, máis de 20 veces, e varias delas foi chegando aquí, a fin do mundo, non? Que é o camiño orixinario, é dicir, como todo, que se foi despois cristianizando, e prova delos son os milladoiros, por exemplo, que se poden encontrar polo camiño, originariamente humiliatorum, en castelán humilladero, eses montóns de pedras que obviamente son moi anteriores, non? A esta tradición cristiá e ao propio Cristo. Sobre eses vestixios, pois, miles de persoas xa en tempos prerromanos chegaban aquí ao confín do mundo, o lugar onde morría o sol, non? Entón Fisterra foi para min un sitio moi especial en inicio. Despois foi no Camariñas, en concreto. Para min o corazón bravo da Costa da Morte está ali na enseada de Trece, moi preto do Vilán, onde se afundiu o Serpent, ata que cheguei hoxe aquí, que posiblemente Alobeira sexa o auténtico corazón, non? Da Costa da Morte. Mira, estamos aquí ahora nun sitio que é a primeira vez que estás, que me imagino que che sorprendiu moito por esta beleza, pero a xente que te estaba vendo non sabe quen eres. Entón, antes de nada, porque hoxe vamos a facer unha presentación de un libro teu maravilloso, por que non nos explicas, nos din quen é Rodrigo Costolla, a que se dedica, de onde é? Moi ben, pois Rodrigo Costolla, poderíamos dicir, aínda que nacido fora de Galicia, poderíamos dicir que é un escritor compostelán, vale? Ese son eu. A día de hoxe vivo en Santiago, traballo en Santiago, son profesor tamén de instituto, e de un tempo a esta parte adícome a escribir. A primeira historia que pensei que todos os galegos e as galegas tiñamos que coñecer foi a historia de Colón, realmente, a historia de Colón. Colón, como xa se vai sabendo, é galego, foi galego, naceu en unha aldea que se chama Porto Santo. Igual que esta novela miña, esta é a versión en galego, e esta é a versión en castelán, tamén, que naqueira. Este lugar de Porto Santo é un lugar real, un lugar que existe. Aí nace unha historia que, recordemos, é unha novela, vale? É unha novela, non é un ensaio, nin é un libro, nin é unha tese, nin nada diso. É unha novela, pero aí en Porto Santo nace esta historia do auténtico Cristóbal Colón, que naceu en este lugar, en Galicia. Bueno, pois entón, estamos hoxe na Illa Lobeira, viñemos a bordo do meu Leviatán, que hoxe volveu a prestar outra vez o seu lombo de cachalote ou de monstro mariño para subir a personaxes, sobre todo do ámbito cultural, para traerte aquí, a esta illa, para que nos presentes, pois, ese libro que, polo que nos estás contando, un libro, por certo, que eu o teño na casa, un libro de moito éxito, que é a historia de Colón, non? Pois mira, sí, como dicía, unha novela, por tanto que ninguén espere aquí unha manchea de datos históricos, tal. Sí é certo que hai un marco histórico, é certo que hai lugares, datas e persoeiros reais, está ambientado en ese século XV, e o libro arranca pois, cando un meniño bastardo ten 6 anos en esta aldea en Porto Santo, non? Esa aldea, perdona, existe? Esa aldea existe, está xusto en fronte de Pontevedra. Todos pasamos por Porto Santo algunha vez na nosa vida, basicamente porque a autopista do Atlántico, a que vai a Vigo, sai de Pontevedra cara a Vigo, atravesa Porto Santo pola metade, nin máis nin menos, non? É xusto no momento no que se ve Pontevedra do outro lado do río, non? Aí está Porto Santo. Existe, pertence ao Concello de Poio, e é tanto así que hai unha casa museo, ali, na casa que se sabe que é onde naceu Cristóbal Colón, agora mesmo é Casa Museo de Cristóbal Colón. Por tanto, bueno, é un fundamento importante. Bueno, ti dis que Cristóbal Colón é galego, pero bueno, sí. A ver, eso, me imagino que despois de todo que vas a contarnos, vamos a acabar convencidos de que se era. A mí me convenceches totalmente, pero hai moitísimas teorías que din que Cristóbal Colón que non era galego, que era, pois, catalán, genovés, pero hoxe vamos a romper todos eses mitos e vamos a dicir a verdad, que é que, como se chamaba o personaxe? Vamos a ver.
Mira, eu fun o primeiro escéptico en todo isto, cando chegou a historia a min, igual que hoxe seguramente a través de min vai chegar a outra xente, cando chegou a historia a min, eu dixen, veña, home, si, isto non pode ser, non? É xenovés de toda a vida, agora algún iluminado por un afán excesivo, afán patriótico, algo así, nada máis lonxe, de verdade que non, de verdade que isto non é unha cuestión nin de patriotismo, nin de, bueno, pretender arrimar a asco a unha sardiña fantasiosa, non ten nada que ver con iso. Fai 100 e pico anos, alrededor do ano 1900, un erudito pontevedrés chamado Celso García de la Riega empezou a atar unha serie de cabos a raíz dunha documentación que encontrou na cidade de Pontevedra. Este home aportou, para empezar, os seguintes datos curiosos. Primeiro, Pontevedra é o único lugar no século XV no mundo enteiro donde existe o apelido Colón. Ben, aparte de ser Pontevedra o único lugar do mundo onde no século XV existía ese apelido Colón. O sea que me estás contando, ou nos estás contando ahora, que o único apelido en todo o mundo, Colón, nin era en Xénova, nin era en Portugal, nin era en Cataluña, galego. Sí, solamente en Pontevedra. En Pontevedra, ademais. En Pontevedra, na Basílica de Santa María, hai unha capela funeraria onde pon ali que está enterrado un señor que se chama Colón. Ese é o primeiro. O segundo vestixio deste apelido Colón está na propia Casa Museo de Cristóbal Colón. Hai un cruceiro diante, por iso a casa lle chaman Casa da Cruz. Sale aquí, por suposto, é onde está medrando ese meniño chamado Pedro. Dese cruceiro na base pon Juan de Colón 1490. É dicir, en Xénova había Colombo, vale? Cristóforo Colombo, un comerciante de Las, que nunca, é imposible que chegase a tratar de igual a igual aos reis católicos, as persoas máis poderosas dese momento, non? A nivel mundial. É imposible que chegase a un trato. Este neno, sin embargo, este Pedro, que despois chegou a ser un grandísimo nobre galego, coñecido por todos nós, por certo, despois xa direi o nome, este sí que era capaz de negociar de igual a igual co reis, porque en algúns momentos da súa vida era tan poderoso, chegou a ser tan poderoso que chegou a ser incluso máis poderoso que Isabel de Castilla, máis que Fernando non, porque, bueno, era rei de Aragón, rei de Sicilia, de Nápoles, pero máis que Isabel sí, non? Chegaron a chamarlle o rei de Galicia. Pero, bueno, sigamos aportando os datos que os cabos que foi atando este señor Celso García de la Riega en torno ao ano 1900. De repente, el descubre que os topónimos que foi poñendo Colón a súa chegada, bueno, pues, aos lugares onde el desembarcou, non? Que son hoxe as Antillas, foille poñendo uns nomes moi curiosos. Todos eses nomes, todos eses topónimos, pertencen á ría de Pontevedra, á ría de Arousa ou a outros accidentes senlleiros da costa galega, non? Por exemplo, bueno, o primeiro lugar bautizouno como San Salvador. San Salvador é o patrón de Pollo, vale? Onde está Porto Santo. Hoxe en día hai en Xamaica un río Xallas, bautizado por Colón, ese río, e curiosamente é un río que desemboca nunha cascada, nunha fervenza no mar, non? É dicir, hai máis de 200 topónimos que Cristóbal Colón foi poñendo a lugares que ia atopando nas Antillas, nos lugares, bueno, de América que el foi atopando, e todos eses topónimos corresponden coas rías galegas, en concreto, sobre todo, coa de Pontevedra e coa de Arousa, non? Por tanto, foron os lugares onde el navegou desde moi novo. O sea que nos chegamos a Sudamérica, aos sitios onde desembarcou por primeira vez Cristóbal Colón, e nos atopamos con un montón de nomes, de toponimia, de povos que están o carón de Porto Santo, que é o pobo onde nació el. Esta teoría, por exemplo, os cataláns que din desto? Claro, os cataláns teñen moi pouquiño, pero isto iba a decir despois, o resto de teorías que se atribúen, non, a ser a patria de Colón, son moi febles, están collidas con alfileres, é dicir, que era xudeu. Porque era xudeu, porque el sempre se empeñou en ocultar a súa identidade, e entón foi xusto no momento no que os xudeus tiveron que converterse. Bueno, é unha teoría, pero aporta ese dato, non aporta máis nada. A teoría catalana é que, claro, os reis católicos recibirono en Barcelona cando el veu de volta, non sei que. Bueno, sí, porque estaban ali en ese momento, é dicir, pero non porque el escollera que o recibiran ali, nin moito menos, nin porque el fose dali. O de Xénova é un chiste, é un auténtico chiste. Cristóbal Colón non sabía falar italiano. Si viviu hasta os 20 e pico anos en Xénova non sabía falar italiano. Necesitaba un traductor para falar con, bueno, con un sabio, Toscanelli, bueno, un sabio florentino, non? Que preguntoulle cousas acerca das dimensións da Terra e cousas desas, non? Necesitaba un traductor. En Xénova hai 18 lugares que se atribúen ser o sitio natal de Colón, 18.
Se hai 18 que non hai ningún, vale? Aquí só temos un, Porto Santo. É o único sitio onde estamos convencidos de que Cristóbal Colón naceu aí, non? Pero hai moitos máis datos, é dicir, datos, eu decía un día, non? Unha casualidade pode ser unha casualidade, pero 20 casualidades xuntas, dende logo, son unha evidencia, constitúen unha evidencia. Entonces, máis datos nos que se fundamentou de la Riega. El, Cristóbal Colón, quiso ocultar a súa orixe, voluntariamente, senón a día de hoxe xa se sabería, obviamente. El ocultou as súas orixes, despois explicarei o porqué. Pero o que sí se sabía era que el era o quinto almirante da súa estirpe. Entón, de la Riega dixo, bueno, pois vamos a ver que familias galegas tiveron 4 almirantes, sabe? Porque un almirante non é calquera cousa, un almirante non é un piloto dun barco, un almirante non é calquera cousa, non? O rango máis alto que se pode ter no mar, non? Empezaron a investigar e encontraron, ¿no? Encontraron que sí, que efectivamente había algunhas familias galegas onde houbera 4 almirantes antes de esa época, ¿no? E despois xa non foi de la Riega, sino que foi 70 anos máis tarde, outro home, ou un estudioso, que hoxe en día vive, pero está moi maior, que se chama Alfonso Philippot, que dixo: os que realmente en esta época, en este lugar, con estas características, houbo 4 almirantes antes, foron os Soutomaior. Por lo tanto, quen tivo que ser Cristóbal Colón antes de adoptar esa identidade ficticia? Pois non foi nin máis nin menos que o gran nobre, o conde de Soutomaior, que pasou á historia co nome de Pedro Madruga, vale? Pedro Álvarez de Soutomaior. Bueno, tivo varios nomes ao largo da súa vida, pero ese de Álvarez, que tivo cando seu irmán o adoptou como fillo adoptivo, bueno, o irmán era Alvar, por tanto, el pasou a ser Pedro Álvarez da casa de Soutomaior. O sea que o nome real de Cristóbal Colón sería? Cando naceu era Pedro de Zúñiga, porque o pai era descoñecido. Despois xa o pai coñeceuno, o conde de Soutomaior, Fernán Llanes. Por tanto, o primeiro, digamos, nome de Cristóbal Colón foi Pedro Fernández Llanes, vale? Fernández Llanes. Si ves a sinatura de Colón pon X, P, O, con unha raíña por riba, Fer, Ens. Esa é a sinatura de Colón. Ao cabo de 5 séculos, ninguén soubo que quería dicir esa asignatura, ata que chegou Philippot e encontrou a explicación. Rodrigo, aquí hoxe na Illa Lobeira vamos a explicar aquí unha cosa que eu cando escoitei por primeira vez quedei totalmente sorprendido, abraiado, e é especial para esa xente que sigue creendo que Cristóbal Colón non era galego. O que estamos vendo aquí na area ahora, que o acabas de escribir ahora en Area, é a asignatura que se asinaba Cristóbal Colón todos os seus documentos. Todos. Aparte, él, obviamente, como, bueno, almirante de Castela, gran descubridor de rutas, que non de terras, que xa estaban descubertas, e como virrei das Indias, tivo que asinar moitísimos documentos a partir da chegada a América, non? E esta é a asignatura que ele utilizaba. E durante 5 séculos non se soubo o que quería dicir. Hai teorías que din que é o portador de Cristo, cousas desas que non teñen sentido ningún unha vez que expliquemos o sentido real. Entonces, desvénanos o que é a firma de Cristóbal Colón. Temos aquí un X, despois temos un PO cuberto por unha raya, e despois temos Fer, Ens, vale? Isto é o que vemos aquí abaixo. Se nos fixamos no século XV, o nome de Cristóbal empezaba con un X. Cristóbal, vale? Digamos que Cris era ese fonema corresponde con este grafema. PO, unhas siglas que levan unha raya por encima, realmente é un apócope, están reducindo un nome. Entón, PO é Pedro, Fer é Fernández, e Ens é Llanes, e Anes, vale? E Anes, ben, que era unha das formas de escribir, así o escribía seu pai, escribía así o seu nome, Fernán Llanes, por eso le Fernández Llanes. Despois o que temos aquí arriba é unha especie de árbore genealóxica. Estes son as siglas dos apelidos dos seus avós. Suárez de Soutomaior. Todos os eses que vedes aquí que teñen un puntiño a cada lado resaltando a nobreza é a casa de Soutomaior, vale? Suárez, con X, de Soutomaior. Tamén se escribía así no século XV. Despois temos os apelidos do seu pai, que era Mariño Álvarez de Soutomaior, vale? Mariño Álvarez de Soutomaior. E por último estaría o Llanes de Soutomaior, escrito con Y, que posiblemente fose como o escribía él, posiblemente, vale? Entonces, temos o nome
Cristóbal Pedro Fernández Llanes, e temos a casa de Soutomayor encima, a árbore genealóxica encima, e está a asinatura completamente explicada. Unha asignatura galega. Galega ao 100%. Galega ao 100%. É demasiada casualidade, o que eu dicía antes. Unha casualidade é unha casualidade, pero tantas casualidades xuntas son unha evidencia. O sea que a firma é galega 100%, os sitios onde chega este home Cristóbal Colón, que uns din que é catalán, outros portugués, outros italiano, genovés, resulta que os nomes de todos os lugares son nomes galegos. A firma é galega, entón, podemos, a ver... Cuidado. E os documentos nos que están asinados con esta asinatura, sí. En esos documentos hai máis de 500 xiros galego-portugueses, están todos escritos en castelán, porque obviamente era o reino oficial, no? Castela, sí. E él traballaba para Castela en ese momento. E están escritos en castelán, pero con máis de 500 xiros galego-portugueses. Sabedes cantos xiros italianos había? De Xénova, 0. Non se encontrou ningunha sola palabra, ningún vocablo en todos os textos escritos por Colón que teñan unha procedencia xenovesa. E ademais o que decía antes, el non sabía falar italiano. Si vivira en Xénova ata os 20 e pico anos, como non iba a saber falar italiano? E non sabía, era imposible. Cando el falaba con un italiano, necesitaba un traductor, ou escribía en latín, vale? A correspondencia. Por tanto, entre isto e esas outras cousas, imos atando cabos. Pero temos máis. Mira, Rodrigo, eu vírate unha vez nunha presentación no Portugal, houve unha cousa que me chamou, pero tremendamente a atención, que foi esa bandeira, non? Que nos podes contar desa bandeira? Que é a bandeira que actualmente é de San Salvador ou de que país é? Vamos a ver, realmente é un escudo, vale? É un escudo, é un blasón, estaría no medio da bandeira. Se buscades o escudo de Puerto Rico, do estado de Puerto Rico, sabes que ahora mesmo é un estado asociado aos Estados Unidos, pero bueno, é un estado, non? É un escudo onde hai un año, hai un libro, hai uns doblóns colgando, vale? Hai unha simboloxía moi particular. É o escudo máis antigo de toda América, vale? O de Puerto Rico? Sí, o de Puerto Rico. Foi posto en esa época, finais do século XV, principios do XVI. Se collemos o escudo de Pollo, onde está Porto Santo, vale? Onde está a casa natal de Cristóbal Colón, o escudo é prácticamente idéntico, vale? É certo que ese escudo é máis reciente, pero tamén é certo que se deseñou, esa heráldica, deseñouse tendo en conta documentos moi antigos que identificaban a zona do Mosteiro de Pollo. Tamén podíamos falar do século XV, vale? Mais ou menos. Son prácticamente iguais, buscadeos. Escudo Puerto Rico, escudo Concello de Pollo. Xa veredes como é outra casualidade. Increíble o que estás contando aquí, macho. A verdad que o sitio préstase a escutar estas noticias, pero bueno, creo que queda prácticamente que comentaches, que queda prácticamente demostrado que Cristóbal Colón era galego, que era Pedro Madruga, pero bueno, síguenos contando máis cousas. Ahora seguimos. Ben, como dicía antes, unha casualidade, pero moitas xuntas constitúen unha evidencia, non? Hai un dato que se descubriu fai pouco, fai uns anos solamente, que é en que lugar enterraron en orixe a Cristóbal Colón. A Cristóbal Colón, vale? Isto é algo que non é algo comprobable, sábese, hai documentos históricos que din este home foi enterrado en este sitio. En concreto, Cristóbal Colón morreu en Valladolid, en 1506, e foi enterrado nunha capela funeraria que había no convento de San Francisco, ali en Valladolid. Esa capela funeraria, bueno, pois investigando, pois pertencía a un señor que se chamaba Luis de la Cerda. Se empezas a rascar un pouco, dis, os de la Cerda eran familiares bastante próximos dos Soutomayor, outra casualidade máis. Pero claro, se rascas un pouquiño máis, averiguarás que o pai de Pedro Madruga estaba enterrado nesa capela onde enterraron uns anos despois a Cristóbal Colón. Por que iban a enterrar a Cristóbal Colón co pai de Pedro Madruga? Hasta aquí podemos ver. A verdade é que sí. É algo obvio, non? Pero quizás a pregunta principal que se fai a xente é dicir, bueno, pero por que entón ese misterio? Por que se ocultou que este home fose galego? Por que tal? Bueno, esa é unha gran pregunta, e se vemos a historia da vida de Pedro Madruga, entenderémolo facilmente. Primeiro, adoptar unha identidade inventada é algo tan bello como a propia humanidade. Fíxose e síguese facendo. Pasa que hoxe en día é moito máis difícil. Hai pegadas dactilares, hai fotos, hai DNIs, hai análises de ADN, etc. Non? Pero no século XV non había fotos, non había, bueno, ti coñecíate, quen te coñecera de antes. Tamén dependía do que foses ti capaz de camuflar o teu aspecto.
O caso é que Pedro Madruga, que chegou a ser nomeado rei de Galicia, era un alcume, non había rei en Galicia en ese momento, Galicia pertencía á coroa de Castela, foi moi poderoso, foi un íntimo amigo do rei de Portugal, de Afonso V. O rei de Portugal regaloulle, e foi un regalo, o condado de Camiña. El era conde de Soutomaior, era mariscal de Bayona, era de Fornelos, era o señor de moitas terras, e o rei de Portugal nomeouno conde de Camiña. E de feito, aparte de Pedro Madruga, pois, do outro lado da raya, empezaron a chamarlle o conde Camiña. Bueno, era unha persoa poderosísima no seu momento, á altura de reis, de moitos reis. Esa gran amizade co rei Afonso e a fidelidade á coroa, porque a verdadeira herdeira do rei Enrique IV era a súa filla Xoana, a que pasou a historia co mal nome da Beltranexa, mal nome e inxusto, porque foi todo unha maniobra política. A rapaza seguramente, si fose filla do rei, e non de Beltrán de la Cueva, e aínda que non o fose, habría que demostrar que non o era, non? Para quitarlle a coroa. Sin embargo, pois aí maquinaron uns e outros, bueno, os nobres casteláns, para, poñer como reiña a Isabel. Preferían a Isabel de reina. Bueno, o caso é que o rei de Portugal, Afonso V, toma partido pola súa sobrinha e incluso chega a casarse con ela, que era unha neniña de 12 anos, vale? Incluso chega a casarse con ela. E o gran señor de Galicia e do norte de Portugal, Pedro Madruga, toma partido polo seu amigo e pola súa opción. Pero perden a guerra, vale? Entón, ao perder a guerra, os reis católicos teñen un inimigo poderosísimo, vale? Poderosísimo, xa gañaron a guerra, pero non queren ter aí ese inimigo, digamos, en estado latente, porque calquera día pode volver, ten moitísimos partidarios, incluso dentro da corte dos reis católicos, moitísimos partidarios, son unha persoa poderosísima, e querían desactivalo. Entón, propóñenlle un trato, alguén propón un trato a alguén, ou Pedro Madruga aos reis católicos, ou os reis católicos a Pedro Madruga. O trato é, morriches, faste pasar por morto, e que queres? Que nos pides? Como grandísimo navegante que era, porque era un almirante de Castela, porque levaba media vida navegando, todo isto contámoslo en Porto Santo, vale, moitos avatares, pero sabes tamén que hai moitas páxinas, sí? Era un grandísimo navegante, posiblemente o mellor da súa época, a nivel mundial, e sabía que do outro lado do océano tiña que haber algo. A forma de recuperar o poder perdido era descubrir un mundo novo. Asinou nas capitulacións de Santa Fe uns privilexios completamente fora do alcance de un comerciante de las de Xénova ou de calquera outra persoa. Tiña que ser alguén poderosísimo para poñer aos reis en ese xaque. Poderosísimo, senón non accederían a eso. Todo o que el descubrise iba a ser virrei. Iba a ser virrei. O sea, iba a ser o rei do sitio realmente. Despois tería que renderlle contas aos reis de aquí, pero iba a ser o rei de aí, non? E era a única maneira que el tiña de recuperar o poderío perdido, non? E xa o temos. Entón, a raíz dese trato, en vida, ninguén podía proclamar que el era realmente Pedro Madruga. Ninguén. E el tiña que encargarse de que ninguén e que os seus partidarios quedasen completamente desactivados. Pero ao mesmo tempo, el quiso deixar pegadas para que despois se soubese, sí, este fun eu. Daí a súa asinatura, daí os nomes todos cos que bautizou aos topónimos nos lugares que foi descubrindo, e moitas trazas máis. A proba definitiva, digamos, é o momento da desaparición de Pedro Madruga, cando el, en teoría, morre, vale? Digo en teoría morre porque, sendo a persoa máis poderosa da súa época en gran parte da Península Ibérica, é dicir, o poder que tiña era inmenso, el presuntamente morre, oficialmente morre, en Alba de Tormes, nun momento no que en Alba de Tormes estaban os reis católicos, vale? Recordemos que Pedro Madruga era íntimo amigo do Duque de Alba, do primeiro Duque de Alba, o señor de Alba, Fernando Álvarez, si non recordo mal, pero isto hai que comprobalo. El era íntimo amigo do Duque de Alba, entón, aquí na novela, aparece que el concerta co Duque de Alba, que era un gran partidario dos reis católicos, totalmente fiel a eses gloriosos reis que acababan de gañar a guerra, gracias ao seu amigo concerta ese encontro en Alba de Tormes. O caso é que, alá vai, están os reis católicos, está tamén Pedro Madruga, e Pedro Madruga morre. Pero non é enterrado en ningún sitio, ninguén reclama o cadáver, non hai tumba coñecida, etc. Curiosamente,
en ese mismos días, un par de días máis tardes, aparece alguén que nunca antes aparecera nas páxinas da historia. Quen? Cristóbal Colón. Curiosamente, vale? E empeza a haber unha vida paralela. Os mismos aliados de Pedro Madruga, os grandes amigos de Pedro Madruga que sempre lle axudaron, empezando polo propio Duque de Alba, pero bueno, moitos máis, familias moi poderosas, son aliados clarísimos de Cristóbal Colón. Os mismos inimigos, entre os cales deberíamos destacar o que foi famoso arcebispo de Santiago, Fonseca, vale? Os mismos enemigos de Pedro Madruga eran os que sempre estiveron intentando malmeter contra Cristóbal Colón. É dicir, son demasiadas casualidades como para pensar que efectivamente son dúas persoas completamente independentes e non olvidemos, Pedro Madruga desaparece, non se sabe nada máis del, máis que morreu, vale? E aparece Cristóbal Colón que nunca antes se soubera nada desa persoa. Lembremos que atribuirlle a Cristóbal Colón esa identidade que se descubriu despois, moitísimo despois, en documentos de Cristóforo Colombo de Xénova, eso pasou centos de anos despois, vale? Ninguén coetáneo dixo que Cristóbal Colón fose de Xénova, fose tal. No, era el almirante, de orixes descoñecidas. E punto, porque el foi o primeiro en ter ese interese, non? De que non se soubera de onde viña. Pero bueno, penso que con todo que xa aportamos aquí, que está todo aquí novelado, cuidado, está novelado, vale? Non ides encontrar un texto, pois eso, farragoso, con datos históricos, sino que ides encontrar unha historia, según me di a xente que o leu, pois unha historia moi rápida, moi viva e moi emocionante, non? Aquí está novelado todo iso, todas esas casualidades, esa concatenación absolutamente inverosímil de casualidades que só nos pode levar a un camiño. Cristóbal Colón naceu en Porto Santo, Pontevedra, por tanto, era galego. Que ninguén vos engane, o resto de teorías non teñen fundamento. Ben, xa para finalizar e antes de comentarvos onde podedes atopar estas novelas, vale? Fixadevos que na edición en galego temos dúas dornas na portada, non é casual, vale? Que eran as lanchas que utilizaban os mareantes en Pontevedra, o famoso gremio de mareantes, vale? Sin embargo, aquí temos outro tipo de embarcación, non? E máis ben unha nao, vale? Sabemos que na expedición de Colón iban tres barcos, non? Un barco grande, que era unha nao, máis ou menos como este, e dous barcos máis pequenos, bastante pequeneiros, non pensedes que eran dúas carabelas. Dos tres barcos só volveron dous, vale? Só volveron as dúas carabelas. A nao naufragou en costas de América, o día de Nadal, cos seus restos construíron unha fortificación que chamaron Fuerte de Navidad, e ali quedaron 36 mariñeiros casteláns da expedición, quedaron alá. Había sitio para traeros de volta, pero como trouxeron xente de alá, nesa primeira expedición, para atestiguar que efectivamente chegaran a outro lado do mundo, só volveron dous barcos, vale? Cristóbal Colón viña nun deles, e no outro viña Pinzón, vale? Realmente un dos seus capitáns. Cristóbal Colón foi directo a Lisboa, vale? Por qué? Ali estaba a esposa de Cristóbal Colón, vale? Filipa Moniz Perestrelo, filla do donatario da illa de Porto Santo, separado do arquipélago da Madeira, que en ese momento era o fin do mundo, facía apenas 20 anos que foran descubertas as illas da Madeira, vale? Que a súa esposa tamén fose da Madeira e tal, tamén nos di, non? Que coñecía esas rutas, non? De alguma maneira. Bueno, pois a outra carabela, a Pinta, foi directa a Baiona. Por que a Baiona? E foi a primeira que chegou 3 días antes que a niña a Lisboa. E por que a Baiona? Porque Pedro Madruga quería que as súas terras fosen as primeiras en ter noticia dese gran descubrimento, de que había mundo alén do mar, vale? E o gran porto das súas terras en ese momento, o único que pertencía, que aínda permanecía fiel ao gran señor de Soutomaior, era o porto de Baiona. Ali estaba a súa man dereita, que era o alcaide de Baiona, que era Paio Veloso, vale? Que foi a primeira persoa do mundo que soubo, do mundo europeo, que soubo que alén mar había había terras e terras habitadas, vale? Entón, me parece que este dato tamén é definitivo, vale? En un barco como este.
Onde podedes atopar estes libros? Bueno, pois Porto Santo en galego e en castelán podelo atopar en internet, por suposto, vale? En concreto, o de castelán na páxina Me Gusta Leer, vale? Da editorial Caligrama, e este na páxina web de Toxo Soutos, fundamentalmente. En calquera librería galega. En calquera librería galega e poñendo directamente en Google Porto Santo Rodrigo Costella Santos e vamos a aparecer un montón de sitios onde compralo. Tamén podedes compralo en Amazon, pero eu, se me facedes caso, ides a unha librería, falades co libreiro, decideslle, pois eu quería esta novela que vai sobre Cristóbal Colón e en un par de días como moito, se non a teñen ali, teñenbola xa para que a poidades mercar. E espero que vos guste, dende logo. Pois, Rodrigo, a verdad que foi todo un placer de que hoxe viñeses aquí a Illa Lobeira a presentarnos este maravilloso libro. Por certo, ao principio non te preguntei como che dá por facer libros así de historia tan potentes, enterarte de todas esas historias, porque me imagino que para escribir este libro non é un libro que escriba calqueira, é un libro que hai que documentarse moito. Como é que te interesa tanto? A ver, hai a quen lle gusta ir pescar, hai a quen lle gusta, non sei, subir montañas. A min tamén me gusta eso, pescar non sei, pero bueno. Pero a min o que levo facendo toda a vida é investigar historias que quedaron ocultas, non? Investigar cousas que a maioría non sabe, aínda que sexan certas, non? E esta historia que non chegou a min vin algo potentísimo. Eu quixen escribir toda a vida, pensei que podía dedicarme a escribir, me encanta, obviamente hai que meterlle moito esforzo, moito tempo, e iso provén dunha ilusión, non? Que un ten. Fai falta documentarse moito. Unha vez que te posas a escribir, eu a historia tiña na cabeza, porque lera moito, pero lera por pura afición, non por un interese literario, non? De poñerme a escribir. Con esa historia na cabeza, despois o que tens que facer é ir concretando datas, non? É dicir, espera un momento, en esta batalla, este home cantos anos tiña? Tiña 30 ou tiña 60? Porque obviamente non é o mesmo, non? É dicir, por exemplo, eu antes falaba desa guerra que perde Xoana, a mal chamada Beltranexa, a auténtica raíña de Castela, Xoana, a raíña lexítima, perde contra Isabel, a católica, e Fernando. Eles estaban casados. En ese momento poderíamos pensar en dúas grandes raíñas, dúas señoras. No, Isabel tiña 18 anos, Xoana tiña 12, eran dúas meniñas. Entonces, en esas cousas é onde sí ten que estar moi presente o traballo de documentación e demais, pero despois o resto é como se ti escribes sobre o mar, Xosé. É o teu, é o que vives día a día. Mira, me imagino que estes non vai quedar aí a cousa, tes novos proxectos por aí, non? Bueno, realmente, Porto Santo é o primeiro tomo de unha triloxía, son 3 novelas distintas, vale? Independentes, non fai falta ler unha para ler outra, podes empezar por unha, por outra, por outra. As outras dúas aínda non están editadas, estamos pensando en publicar a segunda á volta do verán, á volta deste verán de 2020, se o virus o permite, entre outras cousas, pero damoslle tempo, non? Agora mesmo, pois, aínda non fai un ano que presentamos Porto Santo en Nova York, en castelán, vale? Fomos presentar alá a Nova York, non fai un ano aínda, entón estamos lle dando un pouquiño de tempo, pero sí, realmente as 3 novelas están rematadas, son máis ou menos do mesmo tamaño as 3, andan entre as 900 páxinas e as 1000, e sairán próximamente, e pensamos pois, que queda algo aí importante para todos os galegos e todas as galegas, non? É dicir, que coñezamos partes da nosa historia que realmente nos foron roubadas por un motivo ou por outro, non busquemos teorías da conspiración, pero que realmente descoñecemos, non? E un pobo que non coñece a súa auténtica historia, cousas tan grandes da súa historia como esta, pois faise máis pequeno, e iso hai que intentar evitalo, non? Por exemplo, na miña segunda novela, Misarela, eu conto a historia dunha biblioteca, a primeira biblioteca que houbo en todo o continente americano, saiu de Galicia, e iso é algo que casi ninguén sabe, vale? Entón, bueno, aí seguimos traballando porque nos gusta e porque queremos a nosa terra e queremos a nosa historia. Bueno, pois nos damosche as grazas por atoparnos con esas cousas nosas que están aí perdidas a través da historia, que tives para recuperalas, poñérnolas aí diante con todos eses datos para que nos o creamos, e máis o crea todo o mundo, non? De como realmente foi a verdade. Sí. Ahora que estás aquí na Illa Lobeira, tamén creo que este é un sitio moi evocador para que o día de mañán te poñas a investigar un pouco, e quen sabe se igual pode salir da túa cabeza pois unha historia aquí de amor ou de galeóns e xeiteiros e bares que chegou a ver aquí, tabernas e un montón de cousas que están sin escribir
pero que unha persona como ti seguramente que escribiría unha maravilla. Bueno, moitas gracias, José, obviamente, moitísimas gracias a ti por traerme. Foi unha oportunidade increíble a de vir aquí, simplemente vir aquí a Lobeira, a oportunidade de poder falar destas cousas que tanto me gustan e que creo que son tan importantes, pues, obviamente é unha oportunidade única para min, agradecidísimo, dende logo a Lobeira e toda a nosa terra é un marco incomparable para escribir grandes historias, vale? Así que moitísimas gracias a ti, moitísimas gracias a toda a xente que segote a tua canle de YouTube. E, bueno, pues espero que, máis que creer o que eu conto, que o comproben, que se dediquen a investigar, a ler Porto Santo ou calquera outro documento e que saquen as súas propias conclusións. Bueno, pois nada, espero que volvas aquí a Illa Lobeira pois o ano que ven a presentarnos os libros teus e que medre o mar. Que medre o mar, saúde para todo o mundo.